chegaran os lumes a Laza, pero a organización xa tomaba a decisión de cancelar o evento por como estaba afectando a comarca e polo impacto que xa se notaba na calidade do aire. Ao final viñamos de traballar todo un ano e fíxose moi duro, tanto física como mentalmente. O montar para agosto, desmontar e volver montar para outubro. O máis difícil foi xestionar a incertidumbre dese fin de semana e agardar a que chegase por fin o día no que os ensinásemos todas as sorpresas que vos tiñamos preparadas. Ver como a xente respondeu, eu creo que eso para min foi o mellor. As boas vibracións coas que toda a xente chega a Laza. É que houbera tanta cantidade de xente. É ver que a xente disfrutou e o bo ambiente que houve. Pensar en como Laza, que é unha aldea moi pequeniña, durante uns días se convirte nun sitio que acepta a cualqueira. Foi o bo rollo que se respiraba durante a organización e a montaxe de todo o festival. Foi ver as ganas coas que a xente colleu esta edición, as ganas que todos os farrucos tiñamos acumuladas desde que en agosto tuveramos que aplazar o Ponte Farruco. Vai de ramo en ramo, vai de flor en flor, mira que de nairo levo meu amore, olero lelole, olero lelole, olero lelole, olero lelole. Vai de ramo en ramo, vai de flor en flor, mira que de nairo levo meu amore, olero lelole. Lo de agradecer, pues bueno, a cada unha das persoas que viñeron, a todas aquelas que participaron de algún xeito. Pero eu creo que, aínda así, o Farruca foi un grande Farruca. Como sempre,